Aqui falando, Conchinha. Então, muito boa noite. Estamos a dar início à 32ª sessão deste ciclo, do ciclo do Grupo de Trabalho da PASC, Lusofonia e Relações Internacionais, o ciclo Vultos da Cultura Lusófona, e o que nós temos procurado fazer, e estamos a cumprir manifestamente, é, ao longo destas 32 sessões, divulgar, enfim, estas sessões têm essencialmente essa vocação, mais de divulgação, figuras maiores da cultura de língua portuguesa ou da cultura lusófona, ou seja, não estamos circunscritos aos vultos da cultura portuguesa, mas procuramos abarcar e abraçar vultos da cultura de língua portuguesa, todos os continentes, ou seja, da África lusófona, do Brasil, do Oriente, nomeadamente Timor-Leste, mas também, naturalmente, da Galiza, porque, a nosso ver, a Galiza faz parte integrante do espaço de língua portuguesa, do espaço lusófono. E, aliás, não é a primeira vez que nós aqui neste ciclo, que é coordenado pelo Samuel Dimas e por mim próprio, não é a primeira vez, dizia que nós evocamos, abordamos figuras da cultura de língua portuguesa que nasceram, que viveram, que pensaram, que escreveram na Galiza. Isso para nós é perfeitamente natural. Hoje temos connosco a professora Rocio Carol Tozar, da Universidade de Santiago de Compostela, que será depois apresentada pelo Samuel Dimas, que tem sido uma presença muito regular e sempre uma grande mais-valia nos nossos colóquios da saudade, e permitam-me que partilhe convosco o próximo colóquio luso-galaico sobre a saudade. O anúncio está feito. Estamos a receber, estamos a receber propostas de comunicação. O colóquio irá realizar-se nos dias 13, 14 e 15 de abril deste ano. No dia 13 em Lisboa, na Faculdade de Letras. No dia 14, da parte da manhã, estaremos no Porto, também na Faculdade de Letras, na Universidade do Porto, naturalmente. Da parte da tarde, estaremos em Vigo, no Centro Português de Vigo, e temos aqui connosco também, que é sempre um gosto, o Bernardino Greco Cervantes, que é o presidente do Centro Português de Vigo e tem sido uma entidade fundamental nestes últimos colóquios luso-galaicos sobre a saudade, que são muito mais do que isso, são encontros de filosofia e cultura luso-galaica, ou seja, nós procuramos, ao longo destes colóquios, que se têm realizado 2 em 2 anos, consolidar esta ponte cultural entre a Galiza e Portugal, e não apenas, entre a Galiza e todo o espaço de língua portuguesa, e manifestamente isso tem-se conseguido ao longo destes colóquios. Finalmente, no dia 15 de abril, quarta-feira, estaremos em Santiago de Compostela, no estado de Santiago de Compostela, para então concluir este colóquio. Vamos apresentar as atas do anterior, como sempre acontece. Naturalmente, a Rocio será oradora nesse colóquio, como tem acontecido nos anteriores. E, portanto, será manifestamente, previsivelmente, mais um grande evento cultural de âmbito lusófono, neste caso, essencialmente, luso-galaico. Fica também o convite, caso queiram ainda candidatar-se a participar. Nós estamos a receber até final de janeiro propostas de comunicação e, portanto, têm aqui os contactos, podem-nos enviar. O programa depois será publicitado em fevereiro ou março, mais tardar. E dito isto, e agradecendo muito à Rocio, passo então a palavra ao Samuel Lins. Então, muito boa noite a todos. Uma palavra de agradecimento, palavra particular de agradecimento a todos os que estão
presentes nesta sessão, à distância, e em particular à Rocio pela disponibilidade de colaborar ativamente nesta sessão. A Rocio é doutora em Filosofia pela Universidade de Santiago de Compostela, com uma tese intitulada Ramon Pinheiro, o filósofo da saudade, um autor da geração Galáxia. É uma professora que está envolvida em muitas associações e projetos, é presidente da Associação Galícia Milénio, Foro de Pensamento e Opinião, é membro da Sociedade Interuniversitária de Filosofia e da Sociedade de Filosofia da Eurorregião Galícia, Norte de Portugal, e as suas investigações têm-se centrado para além do tema, de um tema muito luso-galaico, que é o tema da saudade. Para além dessa temática, tem-se centrado também na filosofia medieval, nomeadamente na figura de Agostinho de Hipona. E pronto, agradecendo mais uma vez a sua disponibilidade, hoje irá falar-nos precisamente deste filósofo galego, presumo que a partir das suas reflexões em torno da saudade. A Rocio, que também está envolvida num projeto, está a coordenar connosco um projeto de filosofia, ciência e religião na cultura lusófona, e, portanto, tem sido nossa parceira nestes fóruns do pensamento, sobre o pensamento lusófono. Muito bem, Rocio. Muito ben. Nada, eu quería comenzar agradecendo tanto a ti, Samuel, tamén a Renato o convite por participar hoxe nestes ciclos Vultos da Cultura Lusófona. Para min é unha auténtica honra e un placer poder acompañarvos nesta xornada e falarvos un pouquiño sobre Ramón Piñeiro e a súa vertente filosófica. Vou a compartir convosco unha pequena presentación, porque coido que é unha forma máis doada de, creo que é por aquí, compartir, que é unha forma moito máis doada de poder seguir a miña intervención. A ver, quería poñelo en grande, sí, así que se ve sempre mellor. Nada, titulei esta pequena achega, non? Como filosofía e sentimento, unha mirada saudosa dende o pensamento de Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro López nace en Láncara en 1915 e coido que foi unha das figuras máis singulares da historia intelectual e cultural da Galicia do século XIX. O seu pensamento desenvólvese nun contexto complexo e difícil no que optou por unha resistencia cultural, dende a cal defender a identidade cultural e lingüística de Galicia. Neste vieiro, a súa contribución ao ámbito cultural e político semella indiscutible, mais a súa achega trascende estes campos, chegando ao ámbito filosófico grazas á súa reflexión en torno ao sentimento de saudade e o seu papel como impulsor na formación de novas xeracións. Así, perfílase ante nós un Sócrates galego, tal e como o definiu en algún momento o profesor Carlos Baliñas, fundamentalmente por dúas razóns. A primeira, da mesma maneira que o sabio da antigua Grecia, Piñeiro procuraba afastar os mozos do abismo do nihilismo, actuando como unha especie de faro intelectual para quen quixera achegarse á súa luz. Cita naquela ágora doméstica situada ao redor desa mesa camilla do número 15 da Rúa Selmírez en Santiago de Compostela. Mesmo tamén, a través da súa longa correspondencia, alentada a publicar
as súas teorías e razonamientos e darlle forma vida trascendendo os meros borradores, que, como no seu caso, ocupaban a parte traseira de calquera folleto que atopaba a súa man. Están disponibles na Fundación Penzol os seus manuscritos amósase, non, como calquer folleto que chegaba a él era un bo papel para poder anotar os seus pensamentos que despois foron cobrando forma, en algún dos casos, nos artigos e nos breves textos que nos legou. Así como Sócrates chamaba a coidar a alma, Piñeiro invitaba a coidar a Galicia. Quen dialogaba con el saía renovado, quizáis con máis preguntas que respostas, era todo un filósofo, pero con un novo alento para continuar traballando pola cultura galega con unha nova mirada. Por outro lado, aínda que non podemos considerar que Piñeiro foi ágrafo, porque sí que temos textos, basta lembrar a Filosofía da Saudade, a súa obra sí que é certo que non adopta un corpus filosófico sistemático ao uso. Non temos unha gran obra como pode ser a Crítica da Razón Pura, as Meditacións Metafísicas ou calquera obra da filosofía ao uso, non? O que temos son recopilacións de artigos, ensaios e conferencias que orbitan, pois, según unha serie de temas recorrentes. Exemplo disto, pois o que falábamos, Filosofía da Saudade, ou tamén a súa obra autobiográfica da miña acordanza, que nin siquiera na súa totalidade é obra de Ramón Piñeiro, sino que está completada por Carlos Casares cando iba a falar con el ao redor desa mesa camilla. De feito, nas páxinas previas xa comenta, non, que foi a dona de Ramón Piñeiro, Isabel, quen lle dou unha libreta a Carlos Casares e lle dixo: apunta o que falas con Ramón Piñeiro porque el non vai a acabar esa obra autobiográfica. E así foi. Mais, sen dúbida, a súa meirade obra non está recollida en páxinas ou esbozos, senón escrita na realidade viva de Galicia. No ámbito cultural, con xestas como a Fundación de Galaxia, a promoción incansable da literatura galega en galego, no ámbito político coa galicización dos partidos políticos ou a aprobación do Estatuto de Autonomía, no lingüístico cun labor titánico para dignificar a lingua e lograr a aprobación da Lei de Normalización Lingüística, e no ámbito filosófico a de dotar sentido e profundidade ao concepto de saudade, facendo que Galicia se mirase a si mesma tomando conciencia de ter unha identidade propia. Foi a súa vida inteira a través do seu pensamento e compromiso a que deu forma ao seu legado máis senlleiro, unha Galicia máis consciente de sí, máis firme na súa identidade e máis fonda na súa alma e espírito. Con todo, entre as diversas facetas nas que destaca a figura de Ramón Piñeiro, a filosófica é a que queda máis opacada con respecto a outras como o ámbito político. Non son poucas as ocasións na que se debe xustificar a súa presencia dentro no campo filosófico. Sen embargo, para o de Láncara, a filosofía é a terra donde se agochan e se deben procurar as grandes respostas, aquelas que foron tan imprescindibles nos convulsos anos que lle tocou vivir. Na súa pescuda, Piñeiro decátase de que a meditación filosófica coloca ao ser humano no centro do problema filosófico, é dicir, comeza a problematizar sobre a propia existencia. Dentro deste exercicio reflexivo, xorde un elemento que distingue e singulariza o ser galego, a saudade. Aínda que este sentimento non é novo, pois xa outros o trataran con anterioridade, Piñeiro será quen o eleve ao rango metafísico, suxeito á reflexión dende un enfoque ontolóxico, como é o que se desprende nas páxinas de Filosofía da Saudade. Un feito que vai ser substancial dentro do pensamento filosófico galego, a outorgarlle unha nova temática de reflexión que se encontraría en consonancia coas correntes imperantes nese momento. O sentimento, xa que logo, vai adquirir unha maior importancia máis alá do puro sentir. A capacidade do pensador de Láncara para ser ao mesmo tempo galeguista, político e filósofo é un exemplo claro de como se pode integrar a reflexión filosófica na reivindicación por a identidade.
Sen Piñeiro, Galicia tería sido doutra maneira e ben distinta. A súa influencia foi tan determinante que se desbotamos o seu impacto, case nada da cultura galega actual quedaría intacto. Ramón Piñeiro foi un verdadeiro diamante moral, tal e como asegurou Alonso Montero. Lonxe de elaborar un sistema filosófico basado en conceptos abstractos e universais, pon o punto de mira na cultura galega. Esta sempre foi a súa referencia, a súa vivencia máis próxima. E dende aí foi quen de construir todo un sistema filosófico que supuxo situar a Galicia dentro do mapa conceptual. Por eso, dado que el sempre vai a reflexionar partindo da súa propia circunstancia, se queremos ser ou estar próximos ao pensamento orteguiano, gustaríame sinalar 6 puntos ou 6 acontecimientos que marcaron significativamente o que foi o pensamento de Ramón Piñeiro. O primeiro foi nos seus primeiros anos de vida, en concreto, cando chega á escola. Debemos ter en conta que Ramón Piñeiro é un neno da aldea, unha aldea de Láncara, moi preto de Lugo, pero unha aldea. E cando el ten que entrar na escola, baixa a Lugo a cursar esos primeiros estudos. E decátase de que na escola non se fala galego, que é a súa lingua nai, senón o que se fala é o castelán. Isto vai impactar enormemente na vida de Piñeiro, non? E o vai a marcar durante o que será o desenvolvemento do seu pensamento. Un rapaz que nacera nunha aldea e que a súa lingua nai era o galego non podía entender a imposición do uso dunha lingua que non era a súa, precisamente servindo de demarcación da inferioridade colectiva daqueles que empregaban o galego como lingua vehicular. Neses primeiros anos de vida, puide descubrir como a lingua dun pobo pode ser utilizada como arma de superioridade social, algo que poñerá precisamente de manifesto no discurso de entrada da Real Academia Galega que lé o 25 de novembro de 1967. Outro dos fitos salientables é o seu vínculo co galeguismo dende mozo. Un aspecto que o levou a interesarse pola situación da lingua e da cultura galega, algo que o vai a marcar desde o punto de vista político e tamén dende a construción do seu pensamento. A partir de 1931 vai sentir unha plena identificación co galeguismo da época e empeza a formar e forxar os primeiros lazos cos representantes do galeguismo de Lugo, que estaban todos eles formadas nas mocedades galeguistas. Este foi o inicio dun camiño que se vai a prolongar ao longo de toda a súa vida e que, tal e como comentaremos máis adiante, vai a ser un pouso perenne no seu pensamento. Piñeiro camiñará, como escribeu Xoán de Salisbury, no século XII, a ombreiros de xigantes, ao igual que foi Domingo García Sabés, Celestino Fernández de la Vega, Ramón Cabanillas, Otero Pedrallo ou o propio Castelao. En tercer lugar, os horrores vividos na guerra. El, de feito, acaba alistándose durante o conflito bélico e vive a guerra dende dentro. Eso, aparellado con vivir os ataques, as emboscadas, o sofrimento de ver morrer a compañeiros, algo que tamén el sinala moito é ver como os seus compañeiros se volvían impasibles ante o sufrimento humano, cando ao principio lle estaba horrorizando según que circunstancias, despois ao mellor corrían para sacarlle as pertenzas a quen acababan de asesinar. E iso vai a ter unha fonda pegada no que sería o pensamento posterior de Piñeiro. A guerra parece levar aparellada esa volta aos instintos do estado de naturaleza descrito por Hobbes. Esta atmósfera causa no noso autor unha fonda ferida que o leva a padecer, según el mesmo conta na Miña acordanza, varias crises depresivas que el recoñece que logra superar grazas aos seus amigos. Mais non só iso, tamén implica unha necesidade de explicación
que lle axude a entender o por qué está sucedendo eso, a procura de respostas que podemos considerar como algo inherente ao ser humano. E este é o que vai a levar precisamente a cursar os estudios de filosofía en Madrid, vale? Outro dos puntos a ter en conta é a detención do 9 de abril de 1946 ao seu regreso de París. Algo que o que vai a levar é precisamente a que este na cadea xunto con outros galeguistas. Vai no marcar en dous sentidos. Primeiro, porque ten a oportunidade de ler e dedicarse a promover a filosofía. E en segundo, porque precisamente como na cadea estaban outros galeguistas, como pode ser os Irmán Saco, aproveitaban para impartir charlas no cárcere sobre cultura, historia e personalidade de Galicia. Por outro lado, tamén, tal e como amosan os seus manuscritos, nesta época xa empezaba a ter unha inquedancia sobre o sentimento de saudade e atopamos os primeiros borradores e as primeiras reflexións do que sería a posteriori esa reflexión en torno ao sentimento saudoso. De xeito que a lectura dun ensaio de Novoa Santos antes da guerra, onde vinculaba a saudade coa morriña, o acontecido precisamente no conflito bélico, ademais da esa vivencia personal da soidade dentro da cárcere, unido pois coas lecturas que fai da fenomenoloxía de Husserl, o existencialismo de Heidegger, é o que propicia esa atmósfera perfecta para que desenvolva esa reflexión en torno da saudade que se ve materializada nese primeiro artigo que vai levar por título Significado metafísico da saudade, que sairá no primer número que sale do prelo da editorial Galaxia. Ese Presenza de Galicia, que sería o primer número dos cuadernos Grial. A fundación é precisamente a fundación da editorial Galaxia en 1950, outro dos grandes fitos que marcan esa construción do pensamento de Piñeiro. A editorial nace diante da necesidade de encher o baleiro xurdido na xuventude de Galicia despois desa guerra civil, da necesidade de galeguizar Galicia dende unha postura pública e legal. Xa estaba ben actuar desde a clandestinidade. Si querían cambiar o pensamento e a cultura de Galicia, tiñano que facer dunha forma pública e legal. E o recurso que van a adoptar é precisamente a fundación da editorial. Era preciso crear unha conciencia entre as novas xeracións para educalas na necesidade de salvagardar a historia, a cultura e a lingua de Galicia. Foi aí cando, por idea de Xaime Isla e co apoio de Cisco Fernández del Riego, nace Galaxia. Piñeiro, que fora nomeado director literario, buscaba que os primeiros aportes desde a editorial foran simbólicamente unha representación da personalidade e identidade de Galicia. De aí a elección da saudade como tema da primeira obra publicada. Significado metafísico da saudade non só sale no primer título da editorial Galaxia, que levaba por nombre Presencia de Galicia, sino que ademais abría ese volumen. O sea, era toda unha declaración de intencións da esencia mesma da propia editora. E, por último, o aspecto a ter en conta dende o punto de vista biográfico de Piñeiro é precisamente a súa entrada na Real Academia Galega a proposta de Ricardo Carballo Calero, Domingo García Sabel e Julio Rodríguez Jordi, que pasa a ocupar a cadeira que deixara a baleira Manuel Banet Fontenla. O discurso que liu levaba por título A linguaxe e as linguas. É unha reflexión sobre a linguaxe, ademais da reivindicación do galego como lingua de prestixio e de recoñecemento social e cultural. A lingua, de feito, foi un dos grandes temas da reflexión filosófica común a outros pensadores do século XX. E, de feito, é un dos grandes piares do que é o pensamento de Piñeiro.
Intimamente ligado coas circunstancias vitais de Piñeiro atópanse as distintas influencias que van a servir precisamente de semente para a elaboración deste pensamento propio, que intente armonizar o aspecto máis universalista da filosofía coas características particulares do pensamento no que estaba emerxendo, é dicir, das características particulares do pensamento galego. Deste xeito, correntes tan importantes como pode ser a fenomenoloxía ou o existencialismo, que eran propias precisamente na época na que se desenvolve Piñeiro, son asumidas desde a perspectiva propia, é dicir, desde a perspectiva de un galego, non? Que intenta precisamente crear unha conciencia propia, mas partindo das súas características definitorias, neste caso, dende o carácter sentimentalista do propio pobo galego. Así, os pensadores galego-portugueses tiveron tamén unha grande relación con Ramón Piñeiro, tanto é así que con moitos deles mantiña unha relación de estreita amizade. Os pensadores da xeración Nós emprenderon unha ardua tarefa, a posta en valor da personalidade cultural, histórica e intelectual de Galicia. Mais nesta tarefa non estaban sós, porque atoparon nos intelectuais, alén do Miño, a uns irmáns que compartían a mesma alma, o sentimento. As relacións entre os intelectuais de Galicia e Portugal verense incrementadas a partir de 1919, permitindo o intercambio de correspondencia, así como a participación nas publicacións máis señeiras de ambos povos. Posto que serían innumerables os nomes que podríamos citar aquí, farei referencia ás achega tan solo de 5 nomes ilustres que poden servir como mostra desas achegas alén e aquén do Miño, dentro do pensamento piñeirista. Dende Portugal estarían Teixeira de Pascuais, que ten unha gran influencia no pensamento de Piñeiro. De feito, na súa biblioteca atopábanse distintos textos do poeta portugués, e Leonardo Coimbra. E dende Galicia, Rosalía de Castro, que é a grande señora da saudade, Ramón de Valle Inclán e Ramón Otero Pedrallo. Tres imaxes de Galicia que no seu conxunto veñen a conxugar a representación espiritual de Galicia. As relacións cos autores portugueses sirven de guieiro daquelo a que aspiraba Galicia, a saudade como elemento distintivo dun pensamento que goza de total autoridade en relación co resto de posturas. De feito, eles vían precisamente nos autores portugueses como exemplos a seguir para conseguir acadar ese recoñecemento social. Todo isto condúcenos a postular unha reflexión filosófica que vertebramos segundo tres eidos diferenciados que conducen precisamente á saudade, que é a cultura, a linguaxe e o sentimento, e dentro deste sentimento, o sentimento de saudade. A reflexión sobre a cultura, que se nos descobre como a máxima expresión do ser humano, vai a partir precisamente das bases antropolóxicas. Posto que el é o suxeito de cultura, debemos entendelo para entender o seu exercicio creador. O ser humano é unha sorte de realidade complexa inserida na dualidade. Unha dualidade que está presente dende a antigüedade. Trátase dunha constante loita para lograr conciliar a unidade na heteroxeneidade. Mais tamén estaba suposta a súa superación a través da idea do ser. Este é o primer gran logro da filosofía, é dicir, unificar o ser do ser humano e o da realidade. A pesar diso, seguimos insertos nesa dualidade, posto que, incluso a proposta de Piñeiro, deixanos mergullados nesta entre o plano da vida e o plano do espírito. Mais esta dualidade, en congruencia co resto da súa proposta, non é excluente, senón integradora. Si por algo se caracteriza o pensamento de Piñeiro, é precisamente por non deixar nada fora. É dicir, el sempre intenta integrar, incluso dentro das posturas da saudade, el parte das distintas reflexións en torno ao sentimento de saudade para construir unha proposta persoal, non? Neste caso de carácter metafísico, que a diferenciaba das propostas que se postularon con anterioridade.
Ambas pertencen á realidade do ser humano e, por tanto, atópanse no mesmo nivel. Só hai unha discrepancia ou exclusión se intentamos comprender cada unha delas de forma illada, mas iso non significa non comprender a totalidade do ser humano, posto que este non é vitalidade pura nin pura espiritualidade, senón que ambas se atopan parcialmente dentro de cada ser humano. Cada individuo é a congregación singular dun dos planos que se unifican mediante o sentimento. Grazas ao sentimento, a vida sabe da súa temporalidade e o espírito sabe da súa intemporalidade. Esta distinción condúcenos a unha dualidade epistemolóxica. Un coñecemento obxectivo que nos permite coñecer a realidade e no que van a intervenir, por un lado, o intelecto e, por outro lado, a vontade, é un coñecemento subxectivo que nos leva ao coñecemento da nosa propia identidade grazas ao sentimento. O sentimento desta forma comeza a descubrirse como unha especie de mediador entre opostos complementarios. E de aquí tamén se entende outra das grandes sentencias que vai a decir e que ademais repite en varios textos Piñeiro de coñecerse e sentirse. É dicir, o sentimento descóbrese como unha forma de coñecemento. Neste proceso de descubrimento do ser humano, este revélasenos, por tanto, como un ente libre e limitado. Cando Deláncaro fala de límite, non o fai nun sentido peixorativo, todo o contrario, senón como un individuo sabedor das súas limitacións coa potencialidade de superalas. É dicir, sabemos do noso límite e o que intentamos é precisamente rebasar ese límite unha e outra vez. Disto síguese unha reflexión semellante á ofrecida por Sartre, posto que o ser humano está irremediablemente condenado a ser libre. Mais esta libertad é positiva na medida en que nos invita á acción, a actuar para superarnos cada día e non caer no nihilismo, que era algo do que intentaba fuxir constantemente Ramón Piñeiro e intentaba alentar para que outros tampouco caeran nese nihilismo, nesa nada. En este momento no que o ser humano se sabe libre e limitado, onde a cultura revélase como un pulo creador que lle permite a recreación da realidade. Esta é a forma de situarse no mundo do ser humano, pero tamén pode recibir esa cultura da man dos seus devanceiros, tal como fixo precisamente a xeración Galaxia a que pertence o propio Ramón Piñeiro, da xeración Nos, que foi a xeración que o precedeu. Esta reflexión sobre a cultura trasládanos á concepción de Piñeiro acerca de linguaxe e, por que non, das linguas, porque a lingua é unha concreción da cultura. A palabra é imprescindible para o coñecemento do ser, ao que chegamos a través do sentimento. Galicia e Portugal conforman unha mesma raíz filolóxica, ademais de compartir o sentimento saudoso, algo que se vai a ver refletido nas obras dos poetas galaico-portugueses, fundamentalmente, aínda que tamén estará presente noutros autores que pertencen á chamada comunidade lusófona. O idioma e o sentimento de saudade é o que nos permite falar de comunidade ao caracterizarse por ter unha identidade espiritual compartida. Neste senso, sinalamos a necesidade de dividir en dous períodos a unión entre Galicia e Portugal. Nun primeiro período común correspondente á antigua Galaecia, coas dúas capitais, Brancara Augusta e Lucus Augusti, conformando unha mesma unidade cultural e idiomática que se vía reflectida nesa unidade literaria que está presente precisamente nos cancioneiros medievais, e un segundo período dende o século XII, onde se produce a escisión entre ambos povos, pero mantendo o vínculo grazas ao sentimento saudoso. Esa escisión viuse incrementada a partir do século XVI, debido á forte represión acometida dende o plano político institucional, propiciando un emudecemento do galego. É dicir, mediante as presións e ese emudecemento por parte do goberno de Castela, o galego queda relegado precisamente ao ámbito de agricultores e dos mariñeiros, pero nunca no ámbito cultural. De aí que precisamente se fixen nos autores portugueses porque eles queren para Galicia o que
teñen os autores portugueses, é dicir, esa presencia da lingua propia dentro do ámbito cultural e intelectual. De feito, os primeiros que empezaron a recoller a presencia do galego precisamente deses grandes lingüistas, non? Que foron no ámbito pois, do rural, máis da zona de costa, foi o Padre Sarmiento, Rosalía de Castro, Curros Enríquez, os distintos membros da xeración Nós, que volveron a utilizar e empregar o galego máis alá da mera fala, ¿sí? Sempre axudados cos irmáns, alén do Miño, cos que seguen unidos lingüística e culturalmente. De feito, pois o propio Vicente Risco estaba moi relacionado e tiña carteabas e tiña unha gran amizade con Teixeira de Pascuais. Ao fin e ao cabo, a lingua que se emprega para a expresión do pensamento non é un aspecto menor, senón que todo responde a un conxunto perfectamente armónico. A sonoridade que lle confire o galego ou o portugués cando falamos da saudade complementa o seu significado. Polo tanto, a linguaxe vai ter un papel importante dentro da propia obra de Piñeiro, además de supoñer unha nova achega para afianzar e afirmar a existencia dunha filosofía galega. De feito, el di que a lingua que mellor vai expresar precisamente o sentimento de saudade, el de autor galego, dirá que é o galego, pero tamén o portugués. El sempre está pensando nesa linguaxe lusófona, porque máis aló de precisamente da comunidade lusófona, o intento de definir a saudade dilúese, non se comprende. A linguaxe, segundo Piñeiro, é liberadora na medida en que lle confire ao ser humano unha relación activa coa realidade. O ser humano crea un mundo coa palabra. Tomando en consideración a afirmación de Heidegger, a linguaxe é a casa ou a morada do ser, da súa carta sobre o humanismo, Piñeiro vai afirmar o seu carácter ontolóxico e dador de sentido. Indo a súa realización concreta, as linguas, como é o caso do galego, supoñen pequenos recortes do mundo que agochan o ser propio deste pobo, a súa forma concreta de decir o ser. Piñeiro otórgalles deste xeito ao galego o estatus de lingua de reflexión filosófica, pretensión compartida polos membros de Galaxia e que puxo de manifesto precisamente cando realizaron e publicaron a traducción da obra de Heidegger da Esencia da Verdade. De feito, a traducción que conseguiron e se publicou dende a editorial Galaxia foi a primeira desta obra concreta da Esencia da Verdade, foi a primeira traducción que se fixo do alemán dentro da Península Ibérica. Non de Ser e Tempo. De Ser e Tempo, a primeira traducción foi a de José Gaur, sino da Esencia da Verdade. Hai unha presentación dobre por parte de pretensión dobre por parte de Piñeiro. Por un lado, a de elaborar precisamente unha nova filosofía e por outro, a de aportar unha nova visión da realidade. A linguaxe, xa que logo, vai permitirlle ao ser humano facerse dono da temporalidade e da dependencia coa realidade grazas á cultura. Ten a potencialidade infinita de decilo todo, verbo do seu pulo creador, polo que o ser humano é capaz de transformar o medio en mundo, de crear a súa realidade simbólica, a súa realidade cultural, tanto na súa dimensión oral colectiva como na escrita individual. A investigación sobre a cultura e a linguaxe levounos ao seguinte chanzo, que sería o do sentimento. Tal e como vimos recalcando, o sentimento propio característico do pobo galego e portugués é a saudade, que conxuga sentimento e ontoloxía, e que será o núcleo central da reflexión filosófica que vai a levar a cabo precisamente Ramón Piñeiro. Mais a reflexión do de Láncara non parte dende a nada, senón que precisamente o seu interese estriban das distintas concepcións que xa foron ofrecidas dende dentro do século XIV e que xa estaba presente na cultura oral dende o século XIII. Vale. De tal forma que sería un erro soster unha postura reducionista e defender a validez dunha única formulación, porque todas e cada unhas van a aportar algo dentro do que será o conxunto do pensamento e da teoría de Piñeiro.
A saudade é máis que un sentimento, que un simple sentimento. É un concepto que ten máis, no caso de Piñeiro, unha gran fondura metafísica, que nace no corazón da lusofonía, como expresión íntima da súa identidade espiritual que máis aló desta vai a perder significación. De feito, a saudade está dentro de, o sea, é un dos conceptos que está incluído no dicionario dos intraducibles, é dicir, é moi difícil buscar unha traducción do concepto de saudade, mesmo é moi difícil establecer unha definición cerrada e última acerca do que expresa ou do que evoca o sentimento de saudade. Tal e como subliña Ramón Piñeiro, e cito, cando se trata de caracterizar a personalidade colectiva de Galicia ou de Portugal, as palabras saudade e lirismo sempre resultan ser as preferidas. Galicia foi o berce, o colo onde a saudade cantou por primeira vez ao amor e á tristeza. Portugal, o país que lle deu nome e forma a través da súa literatura, que tratou de definila. Sinala Julio Dantas que foi o lirismo portugués quen fixo a palabra, quen a consagrou, mais tamén os poetas galegos, encabezados pola voz poderosa de Rosalía de Castro, souberon percorrer ese camiño con igual xenialidade. Entre ambos povos foi tecido un sentimento común que fala da condición humana que máis alá do seu carácter inefable é en si mesma unha expresión do ser. Enlaza sentimento e ontoloxía, revelando unha maneira de estar no mundo propia da alma galego-portuguesa. A primeira aparición escrita da palabra saudade atopámola no Códice Alcobaense número 266 do século XIV, na vida de Santo Amaro. Aínda que non hai certeza de que non sexa froito dunha revisión posterior, xa antes dela, na tradición oral e nos cancioneiros medievais do século XIII, resoan as formas irmáns ou primitivas, como soedade, soidade ou suidade, das que tamén dá conta Piñeiro na súa filosofía da saudade. Palabras que xa cargaban con esa dozura amarga de quen ama desde a distancia ou dende outro tempo. A profesora brasileira Yara Frasteschi mergúllase nestas raíces lingüísticas e atopará os termos soidade e suidade repetíndose nas cantigas de amor, nas de amigo, nas de escarnio, mesmo nos xéneros menores como os de desacougo. Foron os trovadores galaico-portugueses, os das cortes de Alfonso X e Don Dinis, os primeiros en tentar dar forma a ese sentimento que os habitaba a través da súa obra poética. A saudade adquiría un corpo que ia definir a alma dos dous povos. Era lembranza dolorosa e nostalgia viva por un ben perdido. Frasteschi tamén distingue matices entre as definicións ofrecidas pola lírica profana e a religiosa. Na primeira, a saudade aparece como ausencia, carencia ou desexo dun obxecto, ao que se suma unha rememoración constante, case coidadosa. Pola contra, na tradición religiosa, a saudade adopta un significado máis estricto. Non hai lembranza do pasado, senón desexo orientado ao futuro, unha ansia de transcendencia. As primeiras manifestacións da saudade, moitas das cales foron recollidas por Carolina Michaelis de Vasconcelos, experimentaban cambios fonolóxicos e tamén semánticos a partir do século XVI. Intensificáronse especialmente nos séculos XIX e XX. En consonancia con Heidegger, os pensadores e os poetas son os gardiáns desa morada onde reside o ser, onde habita o sentir profundo. Neste senso, Piñeiro emprende o difícil camiño de colocar a saudade no centro do pensamento filosófico, un acto de rebeldía contra a tradición racionalista que tanto privilexiou o concepto de obxectividade e a obxectividade. El mesmo confesa nas páxinas da súa autobiografía que sentía como a saudade, sendo unha dimensión radicalmente humana, quedaba á marxen da reflexión filosófica, esquecida pola frialdade dos logros e a distancia da razón. Tamén o di nunha conversa con Carlos Casares, que está transcrita.
A súa aposta, pois, é por unha filosofía que non esqueza o mundo interior, que abrace a intimidade como fonte de verdade, como camiño cara ao coñecemento pleno, razón pola cal non deixaba de alentar a descubrir a intimidade galega de cada quen. Era necesario, polo tanto, afirmar con forza unha personalidade galega propia e atopar no sentimento, e moi especialmente na saudade, o seu aceno de identidade. Así, a saudade pasa a ser non só sentimento, sino tamén símbolo, o sinal inconfundible da alma galega, a diferencia viva fronte ao castelanismo e a ponte que nos une precisamente coa filosofía europea e cos seus, o que consideraban eles os seus irmáns portugueses. Piñeiro volve a ollada cara á saudade, porque nela recoñece unha clave da nosa maneira de ser e de pensar. Para él, a filosofía galega debía construirse dende o individuo, dende o sentir íntimo e personal, mais non como un eco do existencialismo personalista, senón como unha resposta á carencia dunha conciencia colectiva verdadeira. Observa como o imaginario cultural colectivo de Galicia foi sometido ás estruturas institucionais. De aí, precisamente, esa influencia do que aconteceu neses primeiros anos de vida, donde foi á escola e non se impartía galego, sino en castelán. Polo tanto, ese imaginario cultural colectivo perdeuse nunha identidade imposta e allea. O único que lle quedaba ao pobo galego era o plano individual e, por tanto, o sentimento. Deste xeito, a saudade érguese na obra de Piñeiro como columna vertebral da súa filosofía, establecéndoa como a palabra que nomea o fondo da alma dun pobo. Non pode sustentarse o estudo nin a reivindicación desta filosofía galega dende os marcos das concepcións psicoloxicistas, como viña sendo habitual. É dicir, todos eses autores e esas propostas acerca da saudade que precederon precisamente o plantexamento que nos vai a propor Piñeiro. Se o propósito é precisamente levantar ese pensamento filosófico propio enraizado no noso ser colectivo, compre comenzar por outra senda. Cito, a filosofía, afirma Piñeiro, ha de fundarse no coñecemento do ser do home. Ese coñecemento atínguese originalmente por unha vivencia sentimental. Fin de cita. Así, a saudade, que durante tanto tempo foi confinada ao ámbito do sentimento, emerxe agora como unha chave de acceso ao ser. Deixa de ser só un sentimento para convertirse nun camiño ontolóxico, nunha vía de coñecemento radical. Esta é unha das grandes apostas de Ramón Piñeiro, reverter a mirada, ir á raíz mesma do sentir humano, sen perderse nos múltiples matices que adornan a saudade, nin caer nunha visión difusa ou vagamente panteísta. Neste novo xeito de abordar a saudade, vese con claridade a súa relevancia filosófica. O sentimento revélase como unha forma de coñecemento que non compite coa razón, senón que a complementa e aprofunda. Paul Ricoeur xa falaba dunha mutua implicación entre o sentir e o coñecer, mais Piñeiro vai ir máis lonxe e afirma con total contundencia, tal e como afirmei con anterioridade, coñecerse e sentirse. No seu escrito, A filosofía e o home, que integra precisamente a filosofía da saudade, propón unha visión do ser humano que supera a reducción cartesiana do ser pensante. O ser humano non é só intelecto, senón vida, emoción, corpo que sinte. Esa dimensión sentinte fora históricamente esquecida pola tradición filosófica, tan inclinada cara ao abstracto e ao racional. Mais é precisamente esa dimensión a que volve á escena gracias á fenomenoloxía. E dende aí que coa influencia existencialista xa mencionada, que Piñeiro construe a súa filosofía da saudade. Se aceptamos, xunto co pensador de Láncara, que a filosofía procura o coñecemento do ser, entón a saudade debe ocupar o seu lugar central, porque nin a bondade nin o intelecto por si só poden acceder ao coñecemento do ser en toda a súa profundidade. Só o sentimento, ese sentir que nos conecta co máis íntimo de nós, é quen de levarnos ata él.
Non se trata dunha saudade calquera, non da que lembra ou que perdeu ou suspira polo que foi, sino dunha saudade esencial, radical, que nos fai consciente da nosa singularidade ontolóxica. Posto que a saudade vai se erguer como un fío invisible que guía ao individuo na procura do ser, a súa relevancia é tal que Piñeiro sinte a necesidade de deterse a buscar unha ancoraxe sólida. Perdón. Unha fixación do seu significado que permitía penetrar no seu estudo e desenvolverla como noción filosófica. Trátase de atopar a pureza da saudade como sentimento ontolóxico, ese sentir esencial que xorde cando o ser humano topa co límite da súa propia condición. Ao saberse finito, o individuo experimenta un sentimento que Piñeiro describe como vago, escuro e profundo, un latexo íntimo que revela a soidade ontolóxica que o habita. Non debe verse isto como algo negativo, sino precisamente como esa revelación de trascender os límites. O camiño do coñecemento, xa que logo, non é unha saída cara ao mundo exterior, senón un regreso ao interior onde agroma o máis esencial. Así, Piñeiro abandona a vía racionalista e aposta por un saber que nace do sentir, unha verdade que se revela non como idea, sino como experiencia sentida, experiencia do propio sentimento. Chegamos así a este cumio deste percorrido, a filosofía da saudade. Piñeiro vai a distinguir dous tipos de saudade. Por un lado, a saudade obxectiva, que nace da ausencia dun obxecto concreto, é dicir, a ausencia do ser amado, que pode derivar na señardade, da terra afastada, que podemos coñecela e asociala coa morriña, da felicidade soñada, é dicir, unha arela. Todas estas serían formas de saudade. E por outro lado, estaría a saudade subxectiva ou a saudade auténtica, que xorde da pura experiencia de intimidade sen unha correlación de obxecto-suxeito. De feito, é unha saudade que carece de obxecto. Esta última que constitúe o núcleo da súa proposta filosófica. Compre, así mesmo, diferenciar precisamente a saudade da morriña, aínda que son sentimentos que son propios do sentir galego, a morriña pois, é máis entendida como esa tristura pola terra afastada, máis próxima á melancolía. De feito, Piñeiro, na súa filosofía da saudade, ten esa necesidade de diferenciar a saudade de outros sentimentos, é dicir, quere deixar claro que a saudade non é morriña, non é arela, non é sensum, non é a angustia de Heidegger. El enfatiza sobre todo en iso, porque debido á complexidade de establecer esa definición última da saudade, solemos asociala para explicar o que é con outros sentimentos. Entonces, Piñeiro deixa moi claro que a saudade é un sentimento propio que, aínda que podemos establecerse según que conexións con outro tipo de sentimentos, non son esos sentimentos, é algo distinto. Como moito, pois eso, falar de morriña ou falar de señardade serían formas concretas, concrecións de saudade, pero non os sentimentos de saudade. Xa cos ollos postos noutros sentimentos, el tamén vai a decir que hai outros sentimentos, como pode ser a dor romana ou a giaret galesa, que están moi próximos precisamente do que sería a saudade. Hai estudosos que intentan asociala precisamente ao concepto de saudade, pero nada ten que ver con esta. Estas son emocións, por intensas que sexa, que aínda moven dentro do terreo dunha concepción psicologicista, é dicir, móvense na relación entre suxeito e obxecto, na dimensión do vivido e no concreto, nada que ver precisamente co tema da saudade.
pois a filosofía é ao cabo unha procura do ser e a saudade pois convértese nun camiño íntimo e radical que se diferencia do resto de sentimentos, ao carecer precisamente desa referencia do obxecto, que diferencia a saudade precisamente de todas esas concepcións psicoloxicistas previas á concepción metafísica ou ontolóxica que nos propón Piñeiro, é que a saudade carece de obxecto, en tanto en canto o obxecto vai ser o ser gusta de ocultarse e cando chegamos a ese ser dilúese e, por tanto, emerxe ese sentimento de saudade, esa soidade íntima do ser do home. Por iso a filosofía é o vieiro privilexiado para facer este achegamento. Esa é a tarefa que fai e leva a cabo Ramón Piñeiro. Emprende nos distintos escritos que van a configurar e vertebrar esa filosofía da saudade, afondar no sentimento hasta o seu xerme ontolóxico. No seu pensamento, a saudade convértese nunha vía de coñecemento do ser, pero do ser en mayúsculas, tal e como asumaban as palabras de Rosalía de Castro, que nel toman forma. Piñeiro procura fixar o que é escorregadizo, poñer nome ao sentimento que xorde cando o ser humano se enfronta cos seus propios límites. Nese encontro nace a saudade, sentimento fondo, sen forma nin contorno que nos devolve a nosa esencia máis íntima. Así, invírtese o curso do coñecemento. Xa non se parte da intimidade cara á realidade, senón que dende o exterior o ser humano xira cara a súa propia interioridade. A saudade convértese nun movimento cara ao interior, un illamento esencial no que o único que permanece é un mesmo, cara a cara co propio ser, o ser en mayúsculas. Mais Piñeiro non nega outras lecturas, nin a rexeita, senón que son complementarias. Ao contrario, entende que cada unha delas pois, é unha nova peza dentro deste complexo mosaico que nos leva a entender precisamente esa visión plena e fonda do propio ser, que só pode revelarse en último termo e non en última instancia a través dos sentimentos saudosos. A saudade, neste sentido, envolve os nosos ollos cara adentro, illados de todo e de todos, quedando a soas consigo mesmo, virado cara a súa propia intimidade, ou estar cara ao propio ser. Por iso é un sentimento sin obxecto, porque o obxecto é ese ser que gusta de ocultarse, vale? Que non encontra concreción. Así mantén viva a tensión entre presencia e ausencia dentro de un constante xogo de contrarios tan característicos da lírica rosaliana, non? Esa negra sombra que má sombra que falaba Rosalía de Castro, pero sin embargo nesa negra sombra que má sombra sempre estaba presente esa luz, esa aurora, non? Que decía Rosalía. E pois, cando o ser se mostra, faino a través da súa falta. A insistencia de Piñeiro nesa visión ven, por un lado, da propia fenomenoloxía que propón que o ser humano se fundamenta no sentimento, pero nun sentimento desvinculado da vivencia concreta e, polo tanto, do desexo de ofrecer unha ollada filosófica non meramente psicoloxicista sobre a saudade. Esta intención reflíctese xa no título da súa primeira achega dese significado metafísico da saudade. Mas chegados a este punto, cabe preguntarse, vale, pero que é a saudade, non? Ofrece Ramón Piñeiro unha definición cerrada, última, de que é a saudade. O de Láncara ofrécenos ata 5 definicións deste sentimento e en cada unha delas fai énfase en distintos aspectos na procura dunha maior delimitación deste concepto, non? Deste sentimento e de diferenciación do resto, que podemos sintetizalos, eu intentei sintetizalos, non? Nestes 5 que corresponden precisamente, son os 5 artigos ou os 5 textos que configuran precisamente filosofía da saudade e que en cada un deles, non, desde distintos aspectos ou de distintos planos nos ofrece unha definición concreta. Dentro, por exemplo, de significado metafísico da saudade, seleccionei a saudade é a vivencia espontánea da pura intimidade do ser humano, vivencia fonda, escura e pasiva, porque se produce con independencia e con anterioridade á actividade do intelecto e da vontade.
Dentro de a saudade en Rosalía están ordenados, neste caso, non seguindo a orden que ten en filosofía da saudade, sino cronolóxicamente, para que se entenda precisamente como foi a evolución da definición que nos está proporcionando o propio Ramón Piñeiro. Dentro da saudade en Rosalía, cito, a saudade pura, a verdadeira saudade é a saudade ontolóxica, a vivencia sentimental que o home ten da súa soidade con relación ao ser. Para unha filosofía da saudade, di o seguinte, a saudade será entón o sentimento puro da relación ontolóxica entre o ser do home máis o ser en mayúscula, o sentimento da singularidade original do ser do home. Dentro da filosofía e o home, di o seguinte, na orixe mesma da filosofía, por ser autointerrogación, hai un viramento dos homes sobre o seu propio ser, un volverse sobre si mesmo. E por último, en saudade e sociedade, dimensión do home, afirma Piñeiro, se nos interiorizamos na chamada máis fonda da nosa intimidade, percibiremos a realidade individual, única, singular do noso ser, pero esa singularidade só a podemos percibir sentíndoa, e o sentimento desa soidade interior do noso ser, desa individualidade, chamámoslle saudade. Cada unha das definicións que Piñeiro nos ofrece sobre a saudade parecen fundirse coa seguinte, o que semella ser distintas voces dun mesmo eco. Así, permítenos intuir unha soa esencia, unha definición que as abranga. A saudade é unha vivencia sentimental da pura intimidade que guía o ser humano cara ao recoñecemento da súa soidade ontolóxica, ou dito noutras palabras, cara ao coñecemento do ser en mayúsculas. É nesta soidade esencial onde se revela a singularidade do ser humano, non como unha trascendencia, senón como unha inmanencia, mas para ese movimento cara a intimidade teña lugar, no que debe haber unha certa disposición, precisanse de todas as facultades, mas é a saudade e só ela quen rescata a súa individualidade do universal e do absoluto, quen actúa como principio de individuación. Neste punto, a saudade, núcleo distintivo da alma galega, acada o seu verdadeiro valor metafísico e, polo tanto, eríxese como unha filosofía propia. Agora ben, afirmar a especificidade da saudade no contexto do pobo galaico portugués non significa negar a súa proxección universal. Precisamente, por non restar a universalidade da saudade, son moitos os intelectuais que teñen comparado coa Sensum alemán ou coa angustia de Heidegger, como é o caso de Celestino Fernández de la Vega, que nun dos escritos precisamente recollidos no volumen Sete ensaios sobre Rosalía, equipara e afirma con total rotundidade que a angustia de Heidegger é a saudade de Piñeiro. Mais o camiño de Piñeiro levou a distanciarse desas equivalencias. Esa ansia dun ben descoñecido e a angustia existencial do pensador alemán son expresións de trascendencia, son apertura, posto que o individuo non pode quedar atrapado no sentimento de saudade. Esta é unha realidade inmanente trascendente. Segundo Piñeiro, a saudade é fenomenolóxicamente anterior a angustia e a Sensum. A Sensum nace da bondade, a angustia do intelecto. A saudade, en cambio, xorde antes é o entre que entrelaza ambas, a ponte onde ambas se encontran. Non pode ser unha nin a outra porque é a armonización entre os dous polos de trascendencia. Non entanto, e xa estou rematando, o ser humano non pode quedar atrapado na saudade. Ao igual que ocorrea con Descartes, o ser humano debe continuar vivindo e, polo tanto, debe salir da súa intimidade. É aquí donde volvo tamén a lembrar un dos feitos biográficos do propio Piñeiro. Si lembrades, cando falamos de que estivo alistado e no momento que sufreu a guerra, el mesmo di que ten varios episodios ou que sufre varios episodios no que neste momento el chama crisis depresivas.
que despois, tendo en conta precisamente o desenvolvemento e a concepción da saudade, incluso podríamos chegar a postular que sinteu nas propias carnes ese sentimento saudoso. E el afirma que precisamente sale desas crisis grazas aos seus amigos. Nese momento é aquí donde radica a importancia deste sentimento saudoso como inmanentemente trascendente, de como é necesario precisamente salir dos sentimentos saudoso cara afora. E, ademais, señala moitas formas de trascendencia. Entre elas, unha das formas que vai a sinalar é o da amizade. O individuo saudoso sinte a necesidade precisamente de trascendencia, posto que a saudade caracterízase por ser un sentimento dinámico. Mas esa trascendencia, a diferencia do que ocurría con Rosalía de Castro ou de Teixeira Pascuais, non se produce cara a Deus, senón cara ao propio ser en mayúsculas, ou o absoluto. Na medida en que o ser humano sinta a súa singularidade do ser, atópase falto do propio ser, chegando a sentir a área deste, unha forma de saudades. Se o individuo se afasta do sentimento na súa procura do ser, entón é cando se atopará presente a vivencia mística. Non obstante, esta non será a única forma de trascendencia. A lírica é a primeira forma de apertura por ser a mellor forma de expresión do sentimento. Pero Piñeiro tamén fala da trascendencia da vida ou do espírito, da angustia e da esperanza, do intelecto e da vontade, da trascendencia cara á comunidade ou cara a un mesmo. Así pois, o sentimento sempre ocupará o mesmo espacio, o de estar entre o de servir de mediador entre un e outros. A filosofía da saudade que Piñeiro nos propón é, ao cabo, unha cartografía do sentimento, un intento de poñer palabras ao que non se resiste a ser nomeado, mas se non se nomea, non existe. Por iso a necesidade desta reflexión filosófica por parte do pensador de Láncara. Non é simplemente unha reflexión sobre un sentimento, senón unha invitación a desenvolver unha forma de pensar propia e prestixiar aquelo que nos identifica e nos diferencia, porque en Galicia tamén temos unha forma concreta e particular de ver e entender o mundo, e dende ela, a través da saudade, ir a un encontro do ser. Aquí. Porén, Ramón Piñeiro ofreceu a Galicia e ao mundo unha nova filosofía baseada no sentimento, pero que recolle o espírito da comunidade na que se desenvolve. O de Láncara, sen ter unha obra sistemática e voluminosa, soubo expresar o ser do pobo galego. Por iso non necesitou de grandes libros nin de erudición, porque a súa obra non só está na escrita, ali só atopamos as liñas mestras. A súa obra está tamén arredor desa mesa camilla do número 15 da Rúa Xelmires, na súa labor dentro da Editorial Galaxia e nos cargos públicos que ostentou ao final da súa vida, e tamén nos milleiros de cartas que circularon por todo o mundo, alentando a creación literaria, filosófica ou poética, porque a nosa identidade construíse e aléntase a través da nosa cultura, do noso idioma e do sentimento de saudade. Moitas grazas e obrigado. Obrigado, Rocio, por esta longa e muito interessante exposição do pensamento de Ramon Pinheiro. Eu vou então agora abrir o debate para quem quiser fazer algumas perguntas ou algumas observações, e abria precisamente com uma questão. À medida que eu estava a ouvir Rocio, a reflexão sobre a saudade é uma reflexão metafísica neste autor. E se eu percebi bem, há sempre uma conciliação entre o sentimento e a ontologia, a razão e a emoção. E lembrei-me, falou da sua ligação ao Teixeira de Pascoais. Entre o Teixeira de Pascoais e o Miguel de Unamuno havia uma grande sintonia platónica na vida, e na emoção e no sentimento. Por outro lado, Leonardo de Coimbra, a tónica não é apenas a do sentimento, mas já introduz a preocupação pela ciência,
pela racionalidade, a exigência do rigor filosófico. E então lembrei-me que, tal como o Leonardo de Coimbra em Portugal se distancia do Teixeira de Pascoais no sentido de valorizar de igual maneira o sentimento e a razão, ou pelo menos a tónica não é tanto apenas na emoção. Também em Espanha, o Ortega y Gasset distancia-se do Miguel de Unamuno, e a tónica não é apenas na vida, mas na razão vital, não é? No raciovitalismo. A minha pergunta é esta: se há alguma influência de Ortega y Gasset no pensamento de Ramon Pinheiro, uma vez que o Ortega também dialogou com a fenomenologia, não é? E uma fenomenologia que não é a fenomenologia intelectualista de Husserl, mas que é essa fenomenologia da razão histórica e da razão vital. Era essa a minha pergunta. Vale. Sí que ten influencia, é dicir, non podemos esquecer que Ramón Piñeiro, despois de que sale bueno, que remata a guerra e demais, todas esas inquietudes o que fai é precisamente o motivan a matricularse na Facultade de Filosofía e Letras en Madrid, co cal el desplázase para Madrid. Claro, son uns estudios que polas circunstancias vitais non implican unha influencia directa, pero sí que é verdad que bebe moito do que é a Escuela de Madrid do seu momento. Ben, de feito, el tanto da miña acordanza como nas conversas que están transcritas que mantén con Carlos Casares, fala de que lé diversas obras de Ortega y Gasset. Non en tanto, eu creo que se hai un autor que influye máis directamente no pensamento de Ramón Piñeiro dentro do que sería a Escola de Madrid, non sería tanto Ortega y Gasset, sino Xavier Zubiri, por ese concepto de inteligencia sentinte, que sería algo, estaría moi preto precisamente da súa concepción da saudade. E creo que hai unha relación moito máis directa. De feito, o propio Zubiri tamén lé que chega a coñecer ou ter coñecemento do texto de Piñeiro. Muito bem. Por eso, creo que non é tanto con Ortega y Gasset, sino máis ben bebe do que sería a Escola de Madrid e máis directamente con Xavier Zubiri, máis que con Ortega y Gasset. E o Xavier Zubiri também faz essa ligação entre a inteligência e o sentimento. E o sentimento, sí. De feito, ten ese concepto de inteligencia sentinte que está moi próxima a esa, eu creo, eu entendín como un paso previo do que é esa concepción metafísica do sentimento de saudade. Porque é que a definición non a teño aquí preto, pero está moi próxima precisamente a ese viramento íntimo cara ao propio ser, ese sentimento como vía de coñecemento do propio ser, do ser en mayúscula. Entonces, eu vexo máis esa influencia, máis que por Ortega. Muito bem, obrigado. Então, está o debate aberto. Muito bem. Então, da minha parte, e agradecendo muito à Rocio por esta excelente intervenção, por esta excelente exposição. Eu tinha uma reflexão prévia, enfim, que a Rocio naturalmente poderá comentar, e depois tinha uma pergunta. A reflexão prévia, enfim, tem a ver com a minha própria reflexão sobre a saudade e aquilo que eu vou apresentar no próximo colóquio Luz ao Galáctico sobre a saudade. Enfim, que é uma reflexão recorrente, não pretende ser particularmente original. Esta ideia, por um lado, que o termo saudade é particularmente equívoco, mas isso, enfim, como se diz, como se costuma dizer em Portugal, não, enfim, mais do que um defeito, é uma virtualidade. Ou seja, essa equivocidade enriquece, ou pelo menos amplia
a carga semântica desse termo, não é? E a Rossio, na exposição, a partir do Ramon Pinheiro, exemplificou isso muito bem. Há muitas exceções da saudade, mais imediatas, mais chãs, diria, enfim, do ponto de vista psicológico, objetual, objetivo. Por um lado, até no outro extremo, essa saudade ontológica, metafísica, até. A saudade, e daí a equivocidade, é um termo que abarca todas essas experiências, ou seja, desde a experiência mais psicológica, mais imediata, mais emocional, até uma experiência mais ontológica, mais metafísica. Isso é interessante e é um ponto a convém ter sempre presente. Por outro lado, ainda no âmbito deste primeiro item, enfim, a história das culturas e a história das línguas não é um rio, não é um caminho linear. As coisas às vezes acontecem um pouco por acaso, mas depois vão acontecendo e vão se consolidando, e a paisagem cultural e filosófica, neste caso, no espaço luso-galaico, mas isto é válido para todos os outros espaços filosófico-culturais, não está pré-determinado, vai acontecendo. O que eu quero dizer é que não estava pré-determinado que o termo saudade ganhasse esta relevância. Mas aconteceu e a saudade tornou-se, e isso é já um facto, no sentido que não pode ser ignorado, tornou-se um mote, um pretexto, um termo, quase fetiche, para pensar uma realidade ontológica a partir desse espaço, desse mesmo espaço filosófico-cultural luso-galaico. Podiam ter sido assim, podia ter sido outro termo, porque obviamente a Rossio salientou isso, enfim, todos nós sabemos isso, não é? A palavra saudade isso já foi mil e uma vezes dito, é uma palavra de difícil tradução. Mas obviamente que os sentimentos nessa vasta amplitude, desde os mais psicológicos aos mais ontológicos, não são exclusivos dos portugueses e dos galegos, nem sequer dos lusófonos, não é? Essa experiência que a palavra saudade denota são extensivos a todos os seres humanos. A questão é que, enquanto noutras latitudes filosófico-culturais foram outros termos usados, no espaço filosófico-cultural português, luso-galaico, perdão, no espaço filosófico-cultural luso-galaico, o termo saudade ganhou essa relevância e tornou-se enfim, o termo de referência para sinalizar um leque muito variado de sentimentos, de experiências, em última instância, dessa experiência ontológica fundamental. Eu, aliás, o meu texto, que eu estou a escrever, aliás, estou a escrever dentro da cabeça e depois passo para o computador, vai partir até, curiosamente, de uma tradução, enfim, que será uma tradução que é no espaço anglo-saxónico, que é o termo longing, experiência da distância. Sendo que aí, obviamente, há uma distância horizontal, geográfica, espacial, e depois há uma experiência, há uma distância, ou uma longura, talvez como prefiro dizer, uma longura vertical, ou seja, uma experiência da longura ontológica ou metafísica. E é curioso como esses dois eixos, o horizontal e o vertical, completam a própria experiência da saudade. Mas, enfim, isso depois terei a oportunidade de apresentar no colóquio. Enfim, este era o primeiro ponto, era sobretudo para
para salientar a riqueza da intervenção da Rossio e para sublinhar a riqueza ontológica do próprio termo de saudade. Muitas vezes em Portugal, e certamente na Pena Galiza, há muita gente de uma forma, enfim, um pouco ignorante, procura desqualificar este tipo de reflexões, como se a saudade fosse uma coisa muito imediata. Também é muito imediata, muito psicológica, mas é muito mais do que isso. E estes autores, que já foram aqui referidos, merecem respeito porque escreveram obras de grande alcance filosófico ou metafísico. Quem procura, às vezes até ridicularizar este tipo de reflexões, apenas dá conta da sua ignorância, não mais do que isso. Pronto, esse seria o primeiro ponto. O segundo ponto, enfim, já que estamos numa sessão, pronto, que tem, obviamente, e por causa da Rossio, tem uma densidade filosófica muito grande, mas isto são sessões de divulgação e de partilha de experiências culturais, e estamos aqui numa sessão promovida pela PASC, a Plataforma de Associações da Sociedade Civil. Eu gostaria de perguntar à Rossio, também no âmbito, ainda que mais lateral da tua intervenção, tu falaste enfim, Ramon Pinheiro, dessa experiência quase traumática dele chegar à escola, não poder ouvir, não aprender em galego, mas todo o ensino era ministrado em castelhano, do seu vínculo à língua galega, à língua, à cultura, porque a língua é sempre mais do que uma língua, não é? Como todos sabemos. A língua é sempre uma forma singular de vermos e vivermos o mundo e de convivermos uns com os outros. E, portanto, quando se sonega a língua a alguém, não se está apenas a sonegar o meio de comunicação, está-se a sonegar e tudo isso, não é? Essa forma singular de vermos e vivermos o mundo e de convivermos uns com os outros. Nós já aqui falámos sobre o galego, a língua galega, na Galiza. Até o Bernardino foi o nosso orador de referência, até porque o Bernardino representa duas associações que fazem parte da PASC, com membros observadores. A PASC pode agregar membros observadores, ou seja, não sediados em Portugal, como seja na Galiza, nomeadamente o Centro Português de Vigo e a Casa Impulsora da Lusofonia. Aliás, fica já o convite para que tu, Rossio, faças ingressos na PASC, através daquela associação que o Samuel Dimas referiu, cujo nome agora não me ocorre, mas enfim, se teremos tempo para falar sobre isso. O Bernardino, na altura, falou sobre o estado da arte do galego, da língua e tudo o que vem antes e depois da língua. Enfim, tu salientaste que durante muitos anos, muitas décadas, muitos séculos, o galego foi relegado para uma língua, enfim, de uso popular, do Bernardino, não me interrompas agora, por favor. O galego foi relegado para esse uso comum, mais popular, portanto, nunca se extinguiu, mas foi-lhe vedado essa dimensão culta, e que é fundamental para a consolidação e o enriquecimento da própria língua, ou seja, e enfim, pronto, isso aí porventura será discutível, mas eu sou daqueles que acham que a expressão máxima de qualquer língua é a expressão filosófica. E, portanto, quanto mais expressão filosófica tiver uma língua, mais ela está no seu auge. E, portanto, a minha pergunta, e penso que tu, Rossio, és um excelente exemplo disso, e é sempre bom, eu adoro ouvir galego, é mesmo um gosto. Como é que está essa radiografia, o estado da arte da língua galega na Galiza, a nível da sociedade em geral, mas agora, mais particularmente, que é o teu meio, o meio académico, o meio filosófico, qual é a radiografia que podes fazer? Era isso. Obrigado.
eu creo que actualmente, dentro do ámbito filosófico, por exemplo, cada vez máis podemos acceder a publicacións e ensaios en galego. Tamén encontramos máis acceso no ámbito cultural a produtos feitos en Galicia e en galego. É dicir, a día de hoxe creo que Ramón Piñeiro, cando fixo o seu discurso de entrada na Real Academia Galega, falaba de que a aceptación do galego dende o punto de vista como lingua de cultura pasaba por superar certos prexuizos, non? Precisamente o feito de ver o galego como unha lingua minoritaria, sendo precisamente unha lingua de pleno dereito, non? E creo que a día de hoxe cada vez máis hai unha mentalidade moito máis forte de cara ao galego, é dicir, somos conscientes de que o galego é parte do noso patrimonio cultural, de feito, pois apelando entre outros, non? A Castelao, que decía que se somos galegos é por obra e gracia do noso idioma, non? É dicir, a día de hoxe somos conscientes da importancia que ten o feito de conservar algo tan fundamental para calquera pobo que a súa lingua e, por ende, cada vez máis temos máis literatura en galego, máis ensaios en galego, se fai cine en galego, obras de teatro, é dicir, hai moito produto cultural feito en Galicia e en galego. Creo que é algo moi positivo. Quizáis un dos retos de futuro sería precisamente que a importancia de cuidar algo tan esencial como é a nosa lingua debe calar tamén nas novas xeracións, porque ao final son eles os que garanten precisamente que se siga, bueno, como decía Cunqueiro, non? Que o galego poida vivir mil primaveiras máis, non? Creo que se ten que igual forma que o fixo Piñeiro, non? No seu momento debemos seguir inculcando e educando as novas xeracións para que sigan coidando o galego e que falen galego. É dicir, é aí a importancia para que o galego siga vixente. Creo que dende o ámbito académico e dende as distintas esferas sociais se traballa moito en prol do uso do galego en calquera ámbito social, é dicir, dende as escolas, dende os momentos de lecer, dende o ámbito sanitario, administrativo, é dicir, dende todos os ámbitos sociais. Pero, bueno, como todo, é responsabilidade de todos non seguir coidando seguir promovendo o uso da nosa lingua, que realmente é a parte esencial neste caso do pobo galego. Non sei se respondín. Não, muito bem, muito bem. Então, Bernardino, agora podes falar e fica desde já, não sei se já aconteceu, mas tens de convidar a Rocio para ser uma oradora no Centro Português de Vigo, que já viste que ela é uma excelente oradora, e, portanto, tem que ser a tua próxima convidada para Vigo. Eso estamos todos de acordo. Non, eu que quería preguntar, Rocío, en outro aspecto, non? No aspecto, ela falou ao principio do aspecto político de Ramón Piñeiro, a idea que, bueno, os que somos, non estamos tan profundamente, hemos estudiado a Ramón Piñeiro, pero sí o coñecimos, atopamos dúas eivas aí, unha delas é que cando se estaba normalizando o galego non escolleu a Carballo Calero para dirixir iso, sino a un lingüista asturiano que era máis un dialectista, non era un home de lingua. Por que razón Ramón Piñeiro pois non se achegou máis a Portugal na figura de Carballo Calero para dirixir a normalización lingüística? E no tema político xa é completamente distinto, porque no tema político Ramón Piñeiro
loitou para que non existira un partido político de centro en Galiza. El tiña a idea de que os que somos de dereitas, como en meu caso, debíamos ser militantes do Partido Popular, os que eran de centro da UCD e os que eran de esquerdas do PSOE. Bueno, no segundo congreso de apoio do Partido Galeguista, pois nós que esperábamos que nos apoyaran no proxecto, foi demoledor, absolutamente demoledor. Hasta Avelino Pousa Antelo chorou con as palabras que dixo Piñeiro. Entón, por que razón Piñeiro en un momento determinado pois prácticamente non seguiu aquel principio de Castelao de que o galego floresce en Portugal, e se foi por outro camiño. Eu non son estudioso de Piñeiro, por eso pregunto ese tema. Vale, no referente ao tema da lingua e de por que non apoiou a Carballo Calero, a verdad que non lle sabría decir, dar unha resposta última. Supoño que entendo que el quería unha, o sea, a pesar dos seus vínculos e da súa querencia cos seus irmáns portugueses, porque de feito el non renega deso, xa digo, máis unha ocasión fai referencia a que se falamos de lirismo e de saudade, perdón, falar de Galicia e de Portugal é falar de lirismo e de saudade, é dicir, fai constantemente referencias e de feito cita autores portugueses, fai referencias históricas de autores portugueses, pero quizá entendía que a lingua galega, o sea, ese proceso de normalización lingüística estaría máis vencellado ao galego que ele estudou e que ensinaron na casa, pero aínda así a iso non podo, non sei se pode ser unha justificación, é dicir, é unha mera especulación miña que nada se ten por que axustar á realidade. Pero sí que no ámbito político, mellor podo ofrecer outra visión distinta. É dicir, cando Piñeiro estaba inmerso no proceso de galeguización dos partidos políticos, sí, el decía, o di en varias ocasións, en varios escritos, e tamén, se non lembro mal, está presente da miña acordanza, el decía que o galeguismo ten que estar presente en todos os partidos políticos que existen en Galicia, porque era a única forma de que ese galeguismo, ese espírito galeguista que non entende de colores, que o que busca é precisamente ese obxectivo común que era a loita por Galicia, por a súa cultura e a súa lingua, gañase. De feito, nas primeiras eleccións en Galicia, Fernández Albor o ten comentado en algunha ocasión, que di que el non tiña pensado presentarse ás eleccións políticas por Alianza Popular, pero na salida dunha boda que ahora mismo non lembro quen, achegouselle Piñeiro e lle dixo a Fernández Albor: mira, a estrategia é a seguinte, é dicir, é que todos os partidos políticos teñan membros galeguistas nas súas filas, de forma que gañe o partido que gañe, o primer presidente da Galicia autonómica sea un galeguista. E dixolle, eu mesmo vou ir por as filas do PSOE, que de feito el presentouse como un dos independientes do PSOE. Sí. Con eso rompeu a posibilidade de que Galiza tuvera un partido de centro político como PNV ou como Converxencia e Unión. Sí, é certo. Ese foi o gran erro. Sabes que creou aquel grupo que se chamaba Realidade Galega, donde intentou por todos os medios que o Partido Galeguista non nacese. Tamén cometimos máis erros, non foi solamente iso. Eu, como membro fundador do Partido Galeguista, tamén cometimos máis erros, pero un deles foi que nos faltou todo o apoio do centro político galego, porque Ramón Piñeiro non quería que existira un Partido Galeguista de novo. El dixo ben claramente, o Partido Galeguista morreu e xa non debe volver a existir. Volvo a repetir, Avelino Pousa Antelo, que é un referente do galeguismo, chorou naquel segundo congreso de apoio, das palabras de Piñeiro. Foi o home que matou a idea política de centro galeguista, de centro dereita e de centro izquierda. O que pasa que ele o explicaba, decía, é que se nós nos significamos ou creamos un partido concreto, nos vamos a poñer a contra o resto de partidos, pois, ao ser de centro, pois, os de dereita... Unha tremenda ingenuidade, baixo o meu punto de vista,
porque o galeguismo nos partidos do PSOE, por exemplo, desapareceu dunha forma absoluta. Estaba o amigo Miguel Barros o tal, que Sí. estaban no PSOE, tuvieron que salir, ao final tuvieron que salir, porque o PSOE apartou totalmente o galeguismo, non? Mas, Claro. Miguel Barros además estaba sentado no escaño O que pasa ao que lado de... Bernardino, se eu posso, e Sim, Rocio, se eu perdão. posso intrometer-me aqui nessa discussão, que é Não, mais, não, não, desculpe. que é mais Por amor de galega Deus. e galeguista, Sim. mas eu posso dar um exemplo, enfim, esse é mais próximo, que eu acho que tem tudo a ver com a vossa interessante conversa. Também aqui em Portugal, isto é verdade, isto tem a ver sobretudo com o MIL, não é? O Movimento Internacional Lusófono. Já houve a ideia de fazer do MIL, ou não fazer do MIL, mas criar-se um partido lusófono. Portanto, um partido que Sim. tivesse essa grande causa da lusofonia. E eu consigo compreender a resposta da Rocio, até a respeito do Ramon Pinheiro, que aqui o ponto não é criar um partido lusófono, é que todos os partidos assumam de forma diferente, naturalmente, Essa causa, essa causa. Portanto, É que aqui o problema é distinto. Bernardino, não me interrompas, deixa-me falar. Deixa-me terminar. Portanto, eu percebo essa questão, e como tudo na vida, aliás, literalmente tudo na vida, tu tem um reverso e tu tem um contra, não é? Obviamente, se houvesse um partido lusófono, e eu não estou a falar de mim próprio, se houvesse um partido lusófono em Portugal, a lusofonia estaria mais na ordem do dia do que está hoje. Ponto 1. Mas também teria mais anticorpos do que tem hoje. Portanto, aqui eu acho que o ponto, e acho que é um caminho mais longo, mais sinuoso, mas acho que é um caminho que faz sentido. Mais subtil, mais subtil. Exatamente. Não é criar um partido lusófono, é fazer com que todos os partidos, aliás, assumam essa visão estratégica da língua portuguesa e da cooperação entre todos os povos de língua portuguesa, todos os povos lusófonos. Aliás, uma coisa, enfim, agora estou a mudar de tema, mas também tem a ver com isto. Nós recentemente, o Samuel também participou, realizámos um colóquio sobre o António Sardinha, nos 100 anos do seu falecimento, sobre o integralismo lusitano, que tem mais a ver com a questão da monarquia. E essa questão surgiu, sobretudo em Coimbra, até a propósito de alguns neo-integralistas ou integralistas de gerações posteriores, o Barrilar Ruas, o Afonso Botelho, e também aí os caminhos divergiram. O Barrilar Ruas, por exemplo, foi fundador do Partido Popular Monárquico, portanto, há um partido em Portugal, que ainda hoje existe, que defende expressamente... Conheço. Tenho amigos que militam no PPM. Exatamente, defende expressamente a monarquia, e pronto, isso é legítimo, é um partido legal, constitucional, e portanto, eu não estou a discutir isso, aliás, eu nem sequer sou monárquico, portanto, para mim estou a falar de fora. Mas, na altura, no congresso, no colóquio foi salientado, por exemplo, o Afonso Botelho, que era monárquico, ele já faleceu, como o Barrilar Ruas, que era monárquico e que se inscrevia nessa linhagem integralista, sempre foi completamente contra partidos monárquicos, porque precisamente achava que esse ideal monárquico não devia estar restrito a apenas um partido, mas ser o mais amplo possível e atravessar, neste caso eu não diria todos os partidos, porque seria demasiado utópico, não é? Mas vários deles. Pronto, era apenas isso. Agora podes falar, Bernardino. Ten en conta que na política galega, entón, en este momento temos unha eiva, non? Por exemplo, si temos un partido nacionalista galego de esquerdas, pero non temos un partido nacionalista galego de centro e dereita. O que Piñeiro lle cortou de raíz, ou lle cortou a cabeza, é a idea do nacionalismo galego de centro, e deixou libre o nacionalismo galego de esquerda, de extrema esquerda. Aí temos o BNG, no cual eu tamén militei,
no BNG, que está consolidado e está considerado neste momento a segunda forza política de Galiza, pero non temos un partido de centro. Os vascos teñen Herri Batasuna, bueno, ahora non se chama Herri Batasuna, e teñen o PNV, os cataláns tamén, pero nós non, e foi esa idea de Piñeiro que eu considero que baixo o meu punto de vista, non? Intentaba separar a lingua galega e o sentimento galego de Portugal, esa é a miña idea, o que eu entendín o pouco que o coñecín, que realmente eu non o tratei, o coñecín desde lonxe, non? Pero o trataron todas as persoas da mesma contorna, pero non, eu nunca fun á súa mesa camilla. Si foron xentes que me rodeaban a mí a mesa camilla e me contaban, pero eu nunca fun. A idea ten en conta que el traballou por unha idea de non normalizar o que estamos facendo nós agora, intentando facer, normalizar a lingua común, que sea a lingua, que sea unha unión de Galicia a lusofonía, Portugal a lusofonía a través da lingua. E el, a normativa que creou, que el impulsou coa persona que encargou a normalización da lingua, era unha idea completamente distinta. Muito bem, Era unha Bernardino. idea completamente distinta. Si seguiremos o camiño de Piñeiro, en este momento a lingua galega, a lingua portuguesa estaría cada vez máis afastada. Cada vez máis afastada. En vez de unha unión, Estamos a afastar do nosso tema de hoje, se bem que eu depois, mas não é agora, mas gostava depois de conversar contigo e perceber como é que o homem assumidamente de direita militou num partido de extrema-esquerda. Eras o submarino, não é para responder, Bernardino, não é para responder. Eras o submarino. Estiveste lá para arrebentar com aquilo. O partido de Jaime Isla, era a democracia cristiana que intentamos crear un partido de centro galeguista, centro-dereita, centro-esquerda. Olha, aqui está Bernardino, está a ser gravado. Ante todo son galeguistas. Entón, claro, se non hai outro sitio de ir, pois vas á esquerda. Que lle vamos a facer? Exatamente. Está a ser gravado. Eras um submarino que foste lá para destruir o BNG. Está gravado. Non creas, non creas. Aunque algún deles o pensaban, aunque algún deles o pensaban. Obviamente estou a brincar fraternalmente com o Bernardino, que é o nosso irmão lusófono. Rocío, encantado de que veñas algún día ao centro portugués. Ti ten en conta que o ano próximo, o ano 27, cumplimos 100 anos. E estamos preparando o centenario do centro. O centro non é unha asociación de fai 3 días, senón unha asociación que se fundou en 1927. Vamos a cumplir o centenario e estamos preparando unha serie de actos para conmemorar ese centenario. Estaría encantado de que viñeras a falar sobre Ramón Piñeiro e invitaríamos a Miguel Barros, que, como sabes, tamén escribiu a súa tese sobre Ramón Piñeiro, e un piñeirista absoluto, para debatir estes temas de por que algúns temos a idea de que Ramón Piñeiro intentaba afastar a lingua galega da lingua portuguesa. Bueno, pois eu encantada de poder participar e unirnos a vos nesa celebración. Dime. No, que dicía que eu encantada de poder participar e unirme a esa celebración do centenario, que demostra precisamente que é unha asociación, non, ben fundamentada. E nada, o sea, poder debatir, non, máis en profundidade sobre esa visión de Piñeiro. Eu sempre digo que creo que Piñeiro sempre foi unha persoa que moi que a veces tendía a ser conservadora e ser prudente. Quizáis as circunstancias que da súa biografía pois levouno precisamente a esa prudencia, porque o mesmo pasou coa creación de Galaxia. O sea, el nos primeiros momentos da fundación mantúvose bastante ao marxen. Despois sí que asumeu ese cargo de director literario. E no ámbito político, el optou unha vez máis por a prudencia, que eso non lle resta, quizáis, que puidera
cometer certos erros e que visto con perspectiva, pois, como comenta, lle privou a Galicia dese partido de centro, pero sí que nese momento el considerou que quizáis o mellor era esa transversalidade do galeguismo para non ter partidos que non se sentiran identificados, é dicir, esa presencia total e global do galeguismo. Tanto é así que o primer presidente da Xunta da Galicia Autonómica foi un galeguista, neste caso Fernández Albor, co voto a favor precisamente entre outros de Piñeiro e dos galeguistas independentes, porque o que primaba era precisamente que ese espírito se mantivese, e ese é o espírito que debemos intentar, polo menos os que conservamos ese espírito galeguista, que se manteña, non? Esa unión por o ben común. E é preciso respeitar os caminhos individuais, que são singulares e que dependem de circunstâncias muito específicas. E de facto é sempre abusivo fazer juízo a posteriori, sobretudo. Aliás, eu lembro que num dos colóquios dos Lusogalacos sobre a saudade falei sobre o Vicente Risco. E o Vicente Risco, por outras razões, tem também um percurso muito controverso, mas foi o percurso que ele teve. E quem somos nós para o julgar e dizer que ele estava errado? Ele fez o percurso... Eu non julgo, eu trato de analizar e entender a persoa, non? E ditose de paso, sabes que aquí celebramos o día do coloquio da saudade o día da República, o 14 de abril, O 14 de abril é o día da República Española. Tipo, o día exacto, non? Eu como republicano, pois son profundamente republicano, te agradezo cando me dixeche 13 e 14 en Vigo, pois vamos a conmemorar a República. Terei unha gran bandeira republicana ali no centro. A gente fez de propósito, Bernardino. Foi em tua homenagem. Mas o Bernardino também é uma pessoa nesse aspecto, enfim. Que eu prezo particularmente, porque de facto é uma pessoa fora da caixa, como já perceberam. Eu não gosto de pessoas que sejam facilmente rotuláveis, não é? Como se diz cá em Portugal, que se enfiem numa gaveta e que sejam muito previsíveis, tudo a preto e branco. As pessoas são contraditórias, são paradoxais, são complexas, ou serão tão mais ricas quanto mais complexas, e o Bernardino também é um excelente exemplo disso. Bom, vamos terminar a nossa sessão, já são 11h20 quase. Rocío. Às 12h20 para nós, que dizia muito bem Rocío. Para nós é... Às 12h20. Isso é o problema vosso, vocês têm que mudar de fuso horário, isso é o problema vosso. Não, isso foi um invento de Franco, como sabedes, para complacer a Hitler. Que era um galego. Sí. Outro día houve un chiste que decían sabes qual é o maior problema da Galiza? São os galegos, alguns galegos. Decíamos de Madrid, os enviamos a Rajoy, os enviamos a Franco, os enviamos ahora a Feijóo. Exatamente. A ver se facéis algo ben, se non, pues seguimos enviando, Rocío, não sei se queres acrescentar mais alguma coisa? Uma frase final? Nada máis, só reiterar o meu agradecemento por o convite, que foi un auténtico placer, e nada, seguir reivindicando pois a figura de Ramón Piñeiro e a súa vertente filosófica, que en certo modo pois nos une tamén cos nosos irmãos alén do Miño, non? Nada máis. Muito obrigado, Rocío, pela tua presença. Contamos então com a tua participação no próximo colóquio Lusogalactos sobre a saudade. Ali estaremos. Em Santiago de Compostela, no dia 15. Se puderes no dia 14 a Vigo, serás muito bem-vinda também, naturalmente. Se pode, chego-me. Sim. Obrigado ao Samuel Dimas por ter coordenado comigo mais esta sessão. Enfim, obrigado ao Bernardino e a todas as pessoas que participaram nesta sessão, que está a ser gravada. Vamos agora terminar. Portanto, resta-me antecipar que a próxima sessão deste ciclo Vultos da Cultura Lusófona será no dia 9 de fevereiro, perdão, 9 de fevereiro, exatamente, 9 de fevereiro. E se hoje transpusermos o Rio Minho, na próxima sessão vamos transpor o Oceano Atlântico. Vamos falar sobre um autor luso-brasileiro, que é o Eudoro de Souza.
Alguém que nasceu em Portugal, depois se radicou no Brasil e que no Brasil desenvolveu uma obra também no plano filosófico ou cultural muito relevante, o Eudoro de Souza, e portanto fica ao convite, dia 9 de fevereiro, ainda não fizemos o cartaz, mas falo-emos ainda esta semana, mas fica desde já anunciado.